suizo non do BNG, sino da Sociedade Española de Psiquiatría. Segundo, iniciar un procedimento sancionador. Un ano despois, non sancionar, incoar procedimento sancionador a esa mesma empresa que nese centro a resposta da Xunta de Galiza foi premiarla con un novo contrato de... O persoal inspector da Consellería de Política Social sempre investiga o funcionamento dos centros e actúa con contundencia ante os incumprimentos. O uso das asociacións é certo que é un tema moi delicado que a Xunta de Galicia quere abordar de raíz para previr e para combater calquera tipo de uso inadecuado que poida darse e que xa lle aseguro que na nosa comunidade son absolutamente marxinais. Hoxe sabemos que o uso non sempre reduce o risco de caídas, e senón que hai outros recursos que ás veces son máis idóneos. Por iso pódese garantir sempre a seguridade das persoas maiores. Limitar ao mínimo posible o uso de suxeccións é esencial para asegurar o benestar das persoas maiores e persoas con discapacidade que viven día a día nos centros residenciais e que deben de sentir estes centros como que son os seus fogares. Por iso, no novo modelo de residencias que está a ultimar o Comité Asesor Sociosanitario, todos os centros de maiores de Galicia estarán obrigados a reducir as suxeccións ao mínimo posible. Deste xeito, cumpriremos con un dos principais obxectivos desta reformulación do sistema sociosanitario: seguir humanizando cada vez máis os nosos centros para que as persoas maiores se sintan sempre como na súa propia casa. E para conseguilo, todas as residencias contarán con un programa de reducción de suxeccións, con medidas concretas e medidas avaliables. E, ademais, farase un esforzo importante en tres ámbitos fundamentais: na formación do persoal, na adaptación dos espacios para facelo cada vez máis accesibles e tamén no uso das novas tecnoloxías para facilitar o día a día dos nosos residentes, pero tamén facilitar o traballo e o labor dos distintos profesionais. Señorías, en poucos meses as residencias de Galicia avanzarán varios anos. O novo modelo achegará ferramentas que nos permitirán mellorar a calidade de vida dos usuarios, pero tamén, como decía, facilitar o traballo do día a día dos distintos profesionais que con tanto e tanto cariño coidan aos nosos maiores.